fálolle dos nudistas, porque moito ollo, a ría de Vigo estáse a converter nun auténtico refuxo de praias nudistas, e alá foi o noso Iván Iglesias a falar cos nudistas e cos que non o son. Tranquilidade, porque en principio foi vestido. Hoxe chegámonos ata Cangas do Morrazo para falar de nudismo e temos a ambos lados dúas praias. Esta, a praia de Viñó, praia que se di textil. Vamos a preguntar a xente que usa bañador a ver que opina do nudismo. Vinte. A mí me parece bien que lo hagan mientras, oye, tienen su sitio, está fenomenal. Tu non tens problema con o nudismo? Zero. A minha mulher faz topless e não tem problema. Non é problema. Não é nudismo total, mas sim. Correcto. Eu vin con amigas da miña idade e se lles facía moi raro. Se poñen ao lado igual non che gusta tanto. Bueno, también, no pasa nada, hay que ser abiertos de mente. Temos todos conviver com todos. Claro. Hay que dejar algo al misterio. O de que se che vai a mirada a sitios aguantarías. No sé, no sabría decirte. Igual después del día de hoy puedo decirte algo. Es como a cousa de idade. Sí, tamén. Sí. Sí. De que nos quitan os complexos cando nos facemos maiores. Sí, total. Aparte nos pasamos por fases. Sempre fomos desnudas e de repente chegou a adolescencia. O sea, que tú crees que igual en algún momento volvemos ao nudismo. Sí. E agora temos que falar con quen o practica. Hai prexuizos, non? Por que decidiron empezar a practicar o nudismo? Pero claro, hai que mimetizarse. Aquí en Galicia é unha cousa bastante extendida. Eu levo este verán, Este comecei. verán únicamente? Sí. O sea, que eres novata. Chega ao punto de que non teño pudor e parar aquí coas cámaras e falar contigo. Por que comezastes a facer nudismo? Porque é máis cómodo. Sí? É máis cómodo. A parte se agradece. Estar nadando na agua sin nada é un placer. Creo que nos sentimos un pouco máis libres, menos acomplexados dos nosos corpos, das nosas historias raras que temos na mente. Foi probar por curiosidade, e logo un pouco máis, e logo bucear e bañarme en pelotas é o que máis me gusta do mundo. O, bueno, pues sigue o seguinte nivel, que é dar paseos pola praia, e logo o seguinte nivel, que é falar con xente en pelotas. Vas te acostumbrando hasta que te das conta de que é un placer y que bonito. Si todos nos respetamos, pues mejor. O sea, yo el nudismo lo descubrí hace ya 20 años y tal, y una vez que lo pruebas es que ya no te vuelves a poner el traje de baño. Eu animo a toda a xente a que veña aquí ás praias a facer nudismo e a disfrutar.